¿Cómo es posible que descarrilase el tren en Adamuz cuando se llevaron a cabo todos los protocolos de seguridad y mantenimiento? Y por otra parte, ¿qué le parece que la Eurocámara frenase el acuerdo con Mercosur? Y además, la provincia, que no la ciudad, está presente en Fitur a través de sus geodestinos y de Espourense. Y yo les lanzo la siguiente pregunta. ¿Qué es lo que más les gusta de su tierra? ¿Qué promovería usted en la feria de turismo? Las preguntas que usted se hace cada mañana también nos las hacemos aquí. Las respuestas en 15 segundos arrancan Portada. Buenos días, señoras y señores, bienvenidos al programa 2524 de En Portada, un espacio que aborda la actualidad ourensana de España y del mundo bajo la mirada de nuestros contertulios. Pero antes, como siempre, repasamos la portada de la región, cuyo titular principal dice así: 2 accidentes de tren en 3 días que se han traducido de momento en 44 víctimas ponen en jaque la red ferroviaria. Cobra fuerza la hipótesis de la rotura de la vía por desgaste tras el hallazgo de marcas de rodadura en 2 trenes anteriores y en los 5 primeros coches de Lirio. Los maquinistas convocan 3 días de huelga para exigir seguridad. El diario también recoge el freno al acuerdo con Mercosur por parte de la Eurocámara tras una reñida votación que llevará el pacto ante el Tribunal Europeo por las dudas acerca de su compatibilidad con el derecho comunitario. Los tractoristas siguen con el bloqueo de la Nacional 20 en la ciudad, aunque hoy abordarán si seguir o no con la protesta. La foto es para la antigua fábrica de recauchutado Serco, en Arrabaza, que se convertirá en una urbanización de chalés. Para analizar estos y otros asuntos contamos hoy con presidente de la Asociación Cultural Agromadas, Manuel Herminio Iglesias. Benvido, Manuel. Hola. También contamos con el economista y colaborador de la región, Luis Carlos de la Peña. Benvido, Luis Carlos. Buenos días. Y por último contamos con el responsable de Cáritas Ourense y nuevo deán de la Catedral de San Martiño, José Ángel Feijó Mirón. Benvido, José Ángel. Bo día, moitas gracias. Sin más demora, arrancamos con el gran tema del día y de la semana. Un desgraciado tema del día y de la semana. Siempre hay un nombre vinculado a una tragedia. Angrois, el 24 de julio de 2013, cuando descarriló un Alvia desbocado a las afueras de Santiago de Compostela, dejando 80 muertos y 144 heridos. Catarroja o Paiporta, municipios que ocuparon las portadas de los telediarios a partir del 29 de octubre de 2024 por culpa de una dana mortífera que dejó 238 cadáveres. Y desde el pasado domingo a las 19:45 horas, Adamuz, el municipio cordobés ligado para siempre al primer gran accidente de la alta velocidad ferroviaria española, que por el momento arroja 43 víctimas mortales. La causa todavía se está investigando, aunque el ministro de Transportes, Óscar Puente, ha reconocido muescas en la rodadura de 2 trenes anteriores al Lirio descarrilado, pero ojo, solo en 2 trenes anteriores, por lo que si se confirma una rotura en la vía, esta debió de empezar a vencer en un intervalo de unos 45 minutos antes del descarrilamiento. Todos los protocolos habían sido llevados a cabo. La revisión del tren el 15 de enero, la de la vía el 11 de enero, la cual había sido renovada previamente en mayo. Los trenes circulaban por debajo de la velocidad máxima permitida en ese tramo y no hubo un error humano. Y además el trágico desenlace se produjo en una recta. El propio ministro Óscar Puente acaba de decir en una entrevista matinal en la cadena COPE que todo el personal con el que está hablando, desde los técnicos de las operadoras a los propios
investigadores están sorprendidos con este extraño suceso, que han sido enviados a analizar los materiales de la vía y que si se confirma la rotura de la misma, esto obligará a revisar los protocolos actuales de control y mantenimiento y veremos si de construcción en la red ferroviaria española de alta velocidad. Manuel, un suceso así da la sensación de que pon todo patas arriba, ¿no? Vamos a ver, fai cousa de uns días publicaron un artigo sobre o tema da velocidade, non? O tema da velocidade na sociedade, en todo o contexto xeral, non? Parece que levamos como moitos anos que todo ten que ser rápido, bueno, no caso dos trens, parece ser que ese tramo de vía que foi revisado facía pouco tempo, que estaba en condicións, pero eu creome que hai un elemento que a veces os técnicos tendrán que dilucidar, se son capaces, de que o aumento de tantas velocidades e tantos aumentos de frecuencias poden levar a situacións un pouco que neste caso se dan dúas circunstancias, unha que se queda uns vagóns e que invaden a outra vía e outra que ven outro tren naquele momento que non hai tempo de paralo para que non choque contra él, non? Bueno, é realmente unha desgracia impresionante, pero creome que sí que vai a ter que plantearse o tema de que a maiores velocidades e a maiores números de trens, etcétera, ten que haber unha constancia moi superior de revisión de todos eses viales, porque se os trens foran como hai 50 anos a 70 e 80 por hora, seguro que non houbera pasado nada. Inda que se rompera un rail un pouco non houbera pasado nada, houbera dado moito tempo, pero estamos falando de velocidades altísimas, e realmente no comentario que eu facía non era por ese tema, porque non pasara aínda. Eu dicía, bueno, e xa se está falando de trens de 350 km por hora. Bueno, vamos a ver como se vai manter isto, porque realmente os impactos de forza e presión e todo eso ten que ser grandísimos. E entonces, eso é moi difícil de que cualquiera persona o podía prever casi. E aparte de eso, teña escoitado de que nas épocas da crisis anterior económica un pouco se quedou palantado, digamos, que a partida que había económica para presupostos de mantenimiento quedou moi reducida e que, bueno, posiblemente pasan estas cousas. Luis. Sí, moi ben, Xaime. Hombre, eu creo que, en primeiro lugar, acertaches moi ben a secuencia de acontecementos do ocurrido, de como se está afrontando o accidente de Adamuz. E tamén, creo que o primeiro que temos que contar é o con respecto ás víctimas. É moi fácil falar destas cousas, todo o mundo opinamos moitas veces sin ter a mínima información técnica, porque é unha cousa moi especializada, e podemos facer moito dano precisamente naquelas persoas que o están pasando moi mal porque tiveron unha desgracia, a raíz deste accidente. Por eso creo que hai que ser moi prudente, moi cauteloso. Onte o ministro Puente tivo unha roda de prensa, creo que durou máis de 2 horas, diante dos periodistas, aberto todo tipo de preguntas. Creo que a primeira conclusión a que podemos chegar é que as investigacións sobre os accidentes ferroviarios particularmente levan moito tempo, semanas, meses, incluso máis tempo. Eu creo que estamos un pouco caendo no debate se a rede ferroviaria española é segura ou é peligrosa, ou que aquí o país se nos está caendo das mans. Eu creo que temos que ser máis prudentes. O sistema ferroviario español deu un salto enorme nos últimos 30 anos, nos pusemos a cabeza de Europa en kilómetros de alta velocidade, e iso foi un logro do Estado, de toda a cidadanía e tamén das empresas que colaboran neste esforzo. Despois eu creo tamén que hai unha resistencia na sociedade a admitir que ocurren accidentes. Os accidentes ocurren nas vías ferroviarias, nas vías aéreas, nas carreteiras, nos quirófanos, e eu creo que cada vez temos menos capacidade de encaixar isto, que as desgracias
ocurren por riba de todos os esforzos humanos e técnicos que se poñen a disposición. Temos moi pouca capacidade de encaixe, non? Pero bueno, agora o que toca é investigar estas causas. Eu sei, coñezo dende dentro a situación, sei que na DIF e no sistema ferroviario europeo existen unas homologacións, uns requisitos, uns procedimentos comuns a todos eles, que hasta o momento no sistema ferroviario español estaba a cabeza da seguridade en toda Europa, e que en eso temos que seguir confiando. Cando falamos de que temos moitas frecuencias, de que temos moitos trens, efectivamente se deu un salto moi grande, pero as frecuencias nas vías europeas son maiores que as nosas, porque teñen máis población, porque unen cidades con máis población. Nós estamos moi por debaixo en canto a frecuencias ferroviarias. E con respecto, e remato, o que dixo Argimiro das partidas que se adican ao mantemento, é certo que o noso sistema puso a maior parte dos recursos no crecemento da rede. Ese ha sido o gran esforzo inversor que se fixo nas últimas décadas. Pero eu creo que eso tampouco ten que ir en detrimento da profesionalidade dos traballadores de Adif, dos directivos, e da atención que hai que prestar a isto que, como digo, responde sempre a protocolos establecidos para todo o sistema ferroviario europeo. José Ángel. O primeiro, evidentemente, ser moi respetuoso co dor das persoas, das víctimas, non? Despois, eu facer elucubracións técnicas sobre o manteñemento, evidentemente, supoño que hai un manteñemento, pero a min sí que se me ocurren como dúas reflexións. Unha, pois un pouco incidindo no que decía Luis Carlos, non? Que a técnica non é perfecta. Entonces, que a técnica sempre nós pretendemos vivir nun mundo cunha seguridade absoluta en todos os ámbitos, no ámbito da saúde, no ámbito dos desplazamentos, en todos. E os accidentes existen porque a técnica non é perfecta e con eso temos que contar, inda que ás veces nos queramos aseguralo, lle bo que o intentemos asegurar, pero sabemos que isto pasa. E despois há unha segunda reflexión que é a ver quen asuma responsabilidades. Eu, evidentemente, agora estamos nun momento todavía moi próximo, non? Pero cando pasa calquer cousa, inmediatamente, según de que partido político sexas, ten que dimitir. Bueno, pois veremos a ver como funciona isto. Eu supoño que nunha semana ou por aí, en canto pase os días de luto oficial, empezaremos con esa batalla. Eu non sei se é unha cuestión de manteñemento. Sí parece ser, por exemplo, unha cuestión de manteñemento que está pasando cos cercanías en Cataluña, non? Que é unha cousa super obsoleta. Claro, pois se ao mellor non hai suficiente presuposto, non hai un presuposto destinado porque non temos presupostos, aquí non se aproban desde fai non sei sabe cantos anos, pois ao mellor se cae unha responsabilidade política, non? Ou polo menos ver, a veces entre outros accidentes, inmediatamente hai unha acusación política. Bueno, pois ao mellor non sei se é bo, pero somos todos iguales, non sei se me explico. É dicir, en canto houve o accidente da Dana, pois inmediatamente se apuntou co dedo a unha serie de políticos, non? Aquí estado facendo algún partido, que tampouco estou moi de acordo, como é o caso de Vox, non? Pero, bueno, ao mellor estamos todos na mesma situación, non? Entonces, eso será un debate que supoño que se abrirá en poucos días, empezaremos con esta perexa política. Pero sí insistir no outro que comentei, non? É dicir, que a seguridade absoluta non existe, que a técnica ten que mellorarse, temos que estar atentos, estar pendientes e mellorala cada vez máis, pero accidentes vai nos haber sempre. A técnica non é unha cousa perfecta. José Ángel, ti como sacerdote, nunha situación tráxica deste calibre, cando tes que encarar a vítimas, que incluso a familiares de vítimas, nunha situación como esta, totalmente inesperada, que veitis a ver, enteraxeste polo telediario, decataxeste de que un familiar iba nese tren, avisáronche esa chamada telefónica, é dicir, como e todo o rosario
toda esa cerimonia que se vai producindo mentras está todo ateigado aos telediarios, toda esa situación. Como se enfronta unha... Eu diría que, vamos, pola miña, entre comillas, profesión, bueno, pois tens que facer fronte ás veces a estas situacións, non? Algo inesperado, un fallecemento, un suicidio, situacións ás veces moi complicadas, non? Que o que podes faer? Acompañar co teu cariño e a túa cercanía ás persoas. Non hai moito máis, non hai explicacións racionais que che den serenidade. Por moito explicacións que des, isto que decimos, non, que a técnica non é perfecta, que accidentes hai, que tal, as explicacións racionais non sirven. O único que sirve é a cercanía, o cariño, o acompañamento, o deixar que esa persoa exprese a súa dor, se ten que chorar, que chore, se quere falar, que fale, se quere estar calado, que este calado, pero que se sinta querido e acompañado. Non hai moito máis que faer. Eso, claro, para nós, os que temos fe, pois, en definitiva, tratamos de reflexar o amor de Deus aos demais, ca nosa cercanía, a nosa compañía, e estar aí, e que se sintan cercanos, non? Isto que se fala do apoio psicolóxico ás víctimas, basicamente consiste neso, non hai unha receta maravillosa onde tú lle expliques a alguén por que pasou eso. Evidentemente, bueno, pois as razóns podenche axudar a ir serenando un pouco, pero eso leva o seu tempo, non é outra... Non sei outra solución, ni ningún psicólogo me explicou outra solución. Eu comparto o que dice Carlos, de que a técnica non é perfecta. E que a veces estes aumentos de ansias de querer máis velocidade tamén levan a que hai errores grandísimos e hai cousas que depois son moi difíciles de solventar. Pero quizá en esta crisis a lección que se pode quitar é que, creo eu, era que non debe utilizarse partidariamente a morte, a desgracia de outras persoas e salir con exabruptos e con unha serie de cuestións como salir algunha forza política mezclando unha cousa con outra e chamándote, insultando simplemente, porque non hai propostas para nada. A min realmente, creome que ante as tragedias, tempo haberá para despois discutir outro tipo de cuestións, debe haber certo grado de unidade e certo grado de bonhomía e non realmente salir como pirañas a acusar directamente con cousas que non teñen incluso que ver co accidente. Que eso xa se ten feito noutros casos, entonces estaría ben que isto fora así. Eu incidiría neso que tú dis, non? Pero que se faga sempre. Eu creo, ademais, que hai un argumento que reforza isto que estades comentando, que no caso das inversións ferroviarias e a planificación ferroviaria en xeral, son cuestións que levan décadas. Posiblemente as novas inversións que se están facendo agora no ferrocarril de alta velocidade foron planificadas fai 15-20 anos. Entón, nese lapso de tempo, dá tempo para que pasen gobernos dun color, para que cambie, veña outro partido, tal, e todos asumen esa planificación. Por lo tanto, se hai que buscar culpas, as culpas, dende logo, están repartidas. Están repartidas, claro. Así. E ademais, como eu creo que isto é un gran proxecto de Estado que foi a alta velocidade en España. Por lo tanto, temos que asumilo todos tamén, na parte que nos corresponde, tamén como cidadáns, pedindo as responsabilidades, pero non sacando os pés do tiesto, non? Que a veces pois ocurre. A min eso parece, estou perfectamente de acordo. O que me parece triste é que se fagan nos casos e noutros non. O mismo que falábamos ás veces aquí, xa sacamos ese tema de cando acusan a alguén pois de corrupción ou de calquer cousa, non? Nuns casos somos tremendamente radicais, en que ocultar, en outros casos hai que esperar a non sei que. Entón, utilicemos ese criterio, non? De que realmente nestas cousas ás veces non hai unha culpa, pode haber, agora alguén non fixo ben o seu traballo, non? Pero as culpabilidades políticas, as responsabilidades políticas, exixímolas, non as exiximos, e que sea sempre igual, senón é un pouco triste. Bueno, eu creo que convén tamén separar o que son as responsabilidades judiciais, penais, que poden ocurrir en cousas destas, de que son as políticas. Efectivamente, un accidente deste calibre a un ministro o pon nunha situación sempre difícil. Sempre difícil. Óscar Puente leva 2 anos, cumpliu en novembro 2 anos como ministro, cambiou as cúpulas de tanto de Renfe como da Adif
varias veces, por lo tanto, efectivamente, hai unha responsabilidade política. Son moitos cargos que están nomeados por él. Este ministro que dedícase de repente a tuitear cando hai outra desgracia, e a meterse directamente, entonces, claro, dices... Sí. Que pouco che gusta. Sí. No, eu creo que políticamente non se sale indemne destas cousas. Bueno, en otro orden de cosas, Manuel, porque el mundo gira, el mundo nos lleva... Un mundo anda variante, sigue dando voltas. Cuando o mundo se chama Celanova. Esa é outra cousa. Hoxe tamén recollemos o freno do acordo Mercosur. Hai uns días casi que estábamos celebrando algúns, outros chorando pola chegada dese acordo longamente negociado durante uns 25 anos. Bueno, onte a Eurocámara nunha votación moi pelexada, creo que foron 10 ou 14 ou 15 10 votos de diferencia, frenou este proxecto, levará o pacto ante o Tribunal de Xustiza Europeo polas dúbidas que se ten no eido da súa compatibilidade ou incompatibilidade co dereito comunitario. Os tractoristas de momento están na Nacional 120, pero imaginamos que non tardarán moito en desantrancar a vía. Bueno, vamos a ver, baixo o meu punto de vista, o mundo globalizouse en todos os aspectos. E escapar desa globalización vai ser moi complicado, tremendamente complicado. Ben, postos a eso de que se queiran buscar mercados máis amplios e intercambios, outra cousa, o comercio foi sempre o elemento motor de evolución da sociedade. Desde o principio dos tempos hasta hoxe, o comercio. Vendíache a ti, compraba, había unha ganancia, en fin, intercambio. Que sucede? Eu que vexo neste tema, o que me gustaría é que os países que fan ese pacto de Mercosur, que ao mellor teñen unha legislación moi diferentes ás nosas e unhas exixencias moito máis laxas, que se lle plantee, e non sei como pode ser eso, de que sean como mínimo as mínimas exixencias que se lle planteen o sector primario de aquí. Primario, o sea, o campo de aquí, non? Ese sería para min o fundamental, porque senón, claro, xógase nun campo con unhas diferencias sustanciales. Vamos a ver, ao globalizarse o mundo non se globalizaron os salarios, ni se globalizaron os costes. Globalizouse, digamos, que os cuartos corren dun lado para o outro, globalizáronse as comunicacións, globalizáronse moitos aspectos da nosa vida, pero o poder adquisitivo non se globalizou. O sea, nun país deses, ao mellor, hai un 80% de xente dedicada ao sector primario e ao mellor moi pouquiño dedicado ao sector secundario ou terciario, non? Aquí en Europa, o sector primario ao mellor é o 2% ou 3% da xente, nada máis. Os costes e a economía son diferentes por completo, por lo tanto, pode, claro, teñen razón os que están cos tractores na calle de que pode xurdir unha competencia desleal, por así decirlo, e que hai que buscar unha equiparación. E aí dolle razón a xente que plantea de que hai que buscar de alguna maneira de que como mínimo teñan as mínimas, as exixencias máis idénticas que aquí. Como se comproba eso? Eso é outra historia, moi difícil. Luís. Bueno, eu creo que é moi acertada este comentario que faz sobre a importancia da globalización, a importancia e a inevitabilidade da globalización. Pero tampouco podemos esquecer que, sobre todo nos últimos anos, a globalización logrou que houbera uns vencedores, pero tamén uns perdedores. Claro. É certo que moita industria, sectores productivos enteros desplazáronse a países onde os costes laborais fundamentalmente, pero tamén das materias primas, son inferiores aos nosos. E iso deixou unhas víctimas que está xerando problemas económicos, problemas sociais, e tamén cambios políticos que estamos observando de un vuelco producto da desesperación ou da desesperanza a apoiar forzas de extrema dereita ou de extrema esquerda, como ocurriu aquí no caso de Podemos tamén. Todo isto crea incertidumbres. Por lo tanto, temos que ser sensibles
a que non todo se pode pintar de color de rosa e que hai aspectos máis oscuros. A semana pasada que falábamos aquí do acordo este de Mercosur, pois decíamos que para uns sectores é moi positivo, falábamos da industria do automóvil, falábamos dos viños, que Ourense é importante e ábrenos efectivamente uns mercados onde hoxe estamos pagando uns aranceles do 35%, portanto, estos desaparecen, bueno, vamos a entrar con máis facilidade. Pero pode haber damnificados. Claro, efectivamente, os pequenos produtores, gandeiros ou agrícolas, pois van ter unha competencia moi seria con costes inferiores. E que posiblemente as salvaguardas que o pacto, que o acordo Mercosur recoñece, no uso de pesticidas, no uso de antibióticos nos animais, bueno, unha serie de salvaguardas que dende Europa se ve claramente que a nos encarecen os seus produtos, pois isto é onde os pequenos produtores van ter que facer fincapé e organizarse para que eso se cumpla. Pero vai ser difícil. Ahora, eso está aí, está recollido nos acordos. Decíamos, fan ben en preocuparse e en mobilizarse, pero isto tampouco pode ser unha cousa que se poda prolongar no tempo. O que hai que pedir é organización e hai que pedir ao sector tamén modernización, porque en Galicia estamos vendo que todos os días péchanse explotacións gandeiras de leite e de carne, pero tamén estánse consolidando os grandes grupos cooperativos. Esa é unha realidade tamén moi positiva do noso país. Entón, hai que organizarse, hai que xuntarse, hai que modernizarse e hai que pechar os grandes ciclos productivos, dende a produción básica de carne ou leite, a fabricación, derivados e a comercialización. E iso falta tamén no noso campo. Entón, isto tamén hai que decirlle aos pequenos produtores. José Ángel. Sí, pouco que engadir. É certo que nesta globalización o que ti comentabas, bueno, pois uns ganan, outros perden, hai que buscar, digamos, o xusto medio, non? E iso sempre vai ser difícil. E despois xa, o mellor, bueno, unha pequena reflexión tamén que ás veces, digamos, nas sociedades industrialmente máis desarrolladas, por exemplo, na Unión Europea, claro, cada vez a legislación medrou máis en todo este tipo de cousas. Entonces, de repente encontrámonos cunha regulación ás veces excesiva. Asfixiante. Claro, o que está asfixiante, o que está pasando ahora cos mismos na costa, cos pescadores, non? Que si teñen que donde pescan, donde non pescan, con media hora, non sei canto tempo antes de chegar a porto, 2 horas, avisar tal, ás veces esta legislación excesivamente regulatoria, abusiva, non? Pensar hoxe o que precisa calquera para abrir un pequeno negocio, son unha especie de... Entón, o mellor tamén, claro, neste sector primario, o mellor noutros países está hai menos legislación, aquí temos moita legislación. O mellor é necesaria toda a que temos? Pode ser, non o sei. Tú comentabas, por exemplo, que hai que modernizarse. Claro, aquí vendemos, por exemplo, a ecoloxía, o sector primario que nós témolo cerca que pode ser ecolóxico. Pensai, falai con calquera agricultor o que supón abrir unha produción ecolóxica. É unha especie de despropósito, non? Entón, bueno, pois ao mellor tamén eso hai que ter un pouco de cuidado e escoitar ás veces os directamente afectados, non? Porque o mellor coñecen eles máis cousas do campo que de repente un que está nunha oficina que fai unha legislación, por exemplo, toda a produción hai que informatizala dunha maneira que a un pequeno agricultor é prácticamente imposible. Recordai aquela broma das pitas, non? Que se teño 12 pitas, teño que... non? Claro, entonces, cuidado, que mellor ás veces dos despachos faise unha regulación tan excesiva que non respeta moito a realidade, que afoga ás veces tamén os directamente afectados. Hai unha cuestión que apuntaba Carlos, creo que apuntou antes, que é a deslocalización das empresas. Posiblemente dentro de 25 ou 30 anos, cando China teña máis dereitos sociales, pois a deslocalización xa non se dea. Pero, mientras tanto, en ese ciclo de tanto tempo, pois os costes laborales, cuántas empresas daqui hoxe vas a comprar, non sei, o comercio e nas etiquetas
son fabricados alá, planchados, diseñados aquí, planchados e colocados aquí, e costalle o transporte uns céntimos nada máis por cada peza, e claro, eso non é forma de competir, non é forma de competir. Ese é o gran problema que se plantea. Dicías antes que falar de ecoloxía, o mellor nos países en Latinoamérica, moitos deles dirán, bueno, pero que nos veñen contando estes, non? Que nos veñen contando. E a excesiva regulación, cando se, ora, como lle o exemplo das pitas, as matanzas familiares, un montón de cousas. Hubo cousas que foron moi positivas na regularización, os aguardientes, todo este tipo de cuestións, que ora fanse, e os queixerías, todo isto, que se fan con máis rigor, con moito mellor. Pero, vamos a ver, ao mellor en outros sitios esa regulación non existe de nada. E como se pode comprobar que ali fan aquelo daquela maneira con as mesmas exigencias que facemos aquí? Pois va a ser moi difícil, Creo que os mercados con maior, os produtos que incorporan maior valor engadido son os que acceden aos mercados donde tamén os consumidores poden pagalo. O sea, os produtos ecolóxicos donde teñen máis presencia son os mercados centroeuropeos. En Alemania, nos Países Baixos, nos países nórdicos, en esos mercados hai que estar. Aunque non podemos ter a nosa limia contaminada con químicos, ter o embalse das Cunchas como está, contaminado, e pretender que esa carne, esos cereais, esas patacas que salen de aí, accedan a aqueles mercados. Non van a acceder, porque a regulación non o permite. Podemos decir que a regulación é moi estricta, pero es que hai consumidores europeos que queren pagar por produtos sanos. E nós, en moitos casos, non estamos en esos mercados, non estamos en condicións de acceder. Accedemos cos produtos de valor engadido de verdad. Nos viños estamos accedendo con unha empresa como Coren, que está facendo as cousas ben, e se preocupa por investigar, por tal, pero o pequeno produtor, efectivamente, queda abafado coas regulacións. Eso é perfectamente comprensible, non pode chegar. Por eso ten que xuntarse, ten que organizarse e ter a cobertura de empresa, a cobertura financiera, a cobertura investigadora para poder acceder aos mercados de primeiro nivel. E que non podemos mirar para atrás. E que antes as cousas eu levaba os polos, levaba os ovos, tal. Eso efectivamente queda para os países produtores do terceiro mundo. Eso estou completamente de acordo contigo. A duda, claro, que entra agora con Mercosur é que poden acceder a unha serie de materias que non cumplen todas esas exigencias. Sí, pero... O que está sucedendo xa ahora mismo, non? Moito da produción que se facía en Andalucía con todo o tema dos invernadoiros, ahora está se facendo no norte de África. Sí. E claro, non cumple a regulación. Entonces, aí é onde, un pouco que comentaba aí, non? Aí é onde temos o gran lío, non? O acordo de Mercosur recolle unha serie de salvaguardas e de apéndices onde se establecen todos esos procedimientos de como aqueles produtores teñen que cumplir estrictamente todos os requisitos. O que se dá é un espacio de tempo de 10-15 años para que o fagan. No noso caso tamén para adaptarnos a aquel mercado. O descenso de aranceles é tamén progresivo. Quero decir, o que non podemos pedir aos produtores uruguayos, brasileiros e tal, que de un día para outro se transformen e estén producindo tal. O están dicindo algúns, destos que están manifestando, están dicindo isto, que ten que ser así. Eso non vai ser así, non pode ser. Ten que ter un proceso, e nós temos que axudar a ese proceso. Ahora, efectivamente, temos todos que traballar nas mesmas condicións. Eso hai que estandarizalo, non? E garantizar ao produtor que eso vai ser así. E por iso eu digo que donde os nosos produtores deben centrar a atención no cumprimento de esas garantías. Unha cousa moi breve para pechar o programa, Manuel. Cal é o sitio de Ourense que ti promoverías en Fitur? Sitio ou digamos... Ou concepto, o que tú... O concepto. Eu creo que en Ourense para min hai dúas cousas fundamentales. Unha delas é a calidad arquitectónica que hai en cuanto a edificios de rasgo histórico en toda a provincia e as aguas termales, o seu termalismo. Para min son dous aspectos fundamentales que debíanse potenciar muchísimo. Arquitectura, patrimonio e termalismo, Luis. Sí, patrimonio arquitectónico, os viños, sí, o termalismo, sí.
É o patrimonio arquitectónico, temos moitísimo románico, moitísimo barroco das provincias que máis temos, e despois xa para min o espacio natural. Temos espacios naturais espectaculares, Serra de San Mamedia, o Sil, temos... Entón, penso que vale a pena. Que ademais, dende o teito da catedral, Observamos bastante ben o barrio antigo da cidade. Ata aquí en portada, non esquezan que poden seguir minuto a minuto o que ocorre na nosa cidade e na nosa provincia, no noso país e no mundo na web de La Región, laregion.es. Agardolles aquí mañá ás 11:30 horas. Moitas grazas por seguirnos.